Un aplauso moi forte. Bos días, benvidos e benvidas ao Tren da Diversidade. Este ano enfocamos a segunda gala Somos diferentes, somos referentes un pouco distinto. Emprenderemos unha viaxe especial, nun tren que cada parada é unha historia, unha aprendizaxe, unha voz que merece ser escoitada. Hoxe non vimos só ver un espectáculo. Vimos celebrar algo moito máis grande, a diversidade, a convivencia, o respecto e a riqueza de sermos diferentes. Todo aquilo que nos fai únicos e especiais. Esta gala nace coa intención de unir, de crear espazos onde poidamos escoitarnos, aprender xuntos e compartir o que somos a través da música, bailes, historias e emocións. Forma parte dunha semana moi especial, chea de actividades que nos fan reflexionar e sentir, obradoiros, encontros, actuacións, momentos que nos lembran o valor da cultura cando se vive en compañía. Porque, aínda que o que aprendemos nas aulas é importante, hai cousas fundamentais que non aparecen nos libros nin se poden medir nun exame. Aprendemos de verdade cando nos abrimos ás demais persoas, cando escoitamos outras realidades e cando nos atrevemos a mirar o mundo con novos ollos. Por isto, esta Semana Intercultural ten tanto significado. Axúdanos a medrar, a respectarnos e a valorar tanto o que sabemos como todo o que aínda temos por descubrir en cada parada. A interculturalidade non é unha idea bonita, senón que é unha forma de construir un futuro máis xusto, máis inclusivo e máis humano. Antes de continuar esta viaxe, queremos dar as gracias a todas as persoas que fixeron posible que este tren se puxera en marcha. Grazas á comunidade educativa do IES do Milladoiro, que é o motor de todo isto, e ao Concello polo seu apoio e pola súa confianza neste proxecto. E sobre todo unha mención moi especial para o alumnado do Colexio Manuel López de Avalón, que, outro ano máis, demostran que sempre hai algo que ensinar e moito que aprender. Grazas a todos e a todas por formar parte deste tren que medra coa diversidade. Así que preparádevos porque esta viaxe continúa e aínda quedan moitas paradas por descubrir. Porque somos diferentes e somos referentes. Benvidas e benvidos a bordo deste tren simbólico. Unha viaxe que nos convida a mirar máis alá e a medrar xuntos e xuntas. Unha das cousas máis bonitas é viaxar ao pasado. Na anterior gala nomeamos como madriña a Guadi Galego, pero este ano non pode estar aquí connosco, así que deixounos unha mensaxe. Dentro vídeo. Hola, que tal? Aquí Guadi Galego. Este ano non estuve aí con vos, pero son a orgullosa madriña da gala. Na vosa parada, este tren hoxe ten as compañeiras de vacas, creo que ides pasar moi ben. No camiño da inclusión hai moitísimos obstáculos, pero con xente como a vos é moitísimo máis fácil saltalos. Así que, somos diferentes, somos referentes, bo día e ata pronto. Seguinte estación, diversidade. Celebramos o que nos fai diferentes, porque aí reside a nosa verdadeira riqueza.